de que estamos a falar de o ano 700, vale? E que por aquí, debido precisamente a un feito climático que quedou completamente pechadas todas as montañas por unha semiglaciación, o sea, se colleu o camiño natural para ir a Santiago. Entón, este é un punto, o sea, vamos a decir, geodésico, importante no que é o noso planeta, vale? O noso planeta é un ser vivo que parece ser que o tratamos daquela maneira como a nós. Iso é unha porta, vale? Entón, agradecerlle tamén ás asociacións que neste momento están aquí, que son do camiño, que viñeron hasta aquí, a Asociación de Alcaldes, por arrouparnos en este acto. E xa para non entretervos máis, se tedes algunha pregunta, se fai e se contesta. Porta do camiño. Hoy me libero de todos los prejuicios. Yo soy la manifestación del amor compasivo. Aunque hubiera recorrido todos los caminos, cruzado montañas y valles desde Oriente hasta Occidente, si no he descubierto la libertad de ser yo mismo, no he llegado a ningún sitio. Anónimo. Desde que vimos este mundo principiamos abrindo portas. A primeira é a porta da nacencia. Despois temos moitas alboradas e solpores. Un camiñar pola vida lembrando que o noso camiño principiou denantes de vir a este fermoso lugar chamado Gaia, a Globeta, a Pachamama, o Reino. Cando chegas a Santiago de Compostela, vaste a topar con moitas portas e pórticos. O Pórtico da Gloria, a Porta do Camiño, o Pazo da Oca, o Paso da Oca. Vivimos en tantas dimensións e pasamos dunhas a outras polas portas interdimensionais que forman parte das nosas propias enerxías. Somos tan inconmensurables que de termos unha conciencia plena saberíamos que todo camiño leva a gloria do ser. A auténtica liberdade é ser nos mesmos, e para ser ceibe temos que liberarnos de todo o lastre que levamos enriba. A mochila livián fainos cruzar a porta espidos de crenzas, de proxeccións, de xogos, de personaxes, de éxitos, de prexuicios, de títulos, de preocupacións, de profesións. Punto cero. O reseteo de toda a nosa existencia é só hai un xeito de cruzar a porta. Lixeiros de equipaxe. O reseteo de toda a nosa existencia é só hai un xeito de cruzar a porta. Lixeiros de equipaxe. O amor compasivo principia por nós, aceptándonos como somos e deixando de xulgarnos e xulgar, esquecendo todos os medos e curando as feridas do corazón, deixándose o me fixeron, me dixeron, a víctima, o sistema o alleo. Para cruzar a porta do camiño só tes que ter decisión. Para cruzar a porta do camiño hai que ter o corazón puro, cálido e non telo colonizado. Non hai que ser escravo. Castelao, por defender a súa liberdade e a súa vida, cruzou a porta do Atlántico, e agora a bondade da entrega, o amor á humanidade, a acollida, a irmandade, a fe, a espiritualidade, a solidaridade, danlle a nova a humanidade a súa medalla. Grazas. Grazas a Moncho, que está aquí, porque foi o que fixo os planos. Gracias tamén ao arquitecto, que me esquecín, porque vou a dicir unha cousa moi importante. Todos somos importantes e aquí non sobra nin falta ninguén. Bo camiño a todos e grazas por escoitarme.